sexting consiste en todo tipo de envío de imaxes ou de vídeos que teñan algún tipo de contido de carácter sexual. E mesmo se son textos que teñen ese tipo de contido tamén poden ser considerados como sexting. O sexting é unha práctica erótica que consiste en enviar fotos e vídeos de carácter íntimo entre dúas ou máis persoas de forma consciente, de forma voluntaria e de forma transparente, ¿no? Ás veces esas fotos ou esos vídeos, eses contidos, acaban na rede, ben por descuidos, ben porque hubo unha mala intención, ben por roubos, ¿no? E teñen a finalidade de ferir as persoas ou de extorsionalas, ¿no? Nese último caso estamos falando de sextorsión, ¿no? Na adolescencia, ás veces, os adolescentes soen practicar sexting como proba de amor, ¿no? Si me queres, envíame fotos. Ou ben para demostrarlle a outra persoa que a quero, ¿no? E isto é o perigoso, ¿no? Porque ten que ser realmente voluntario, ¿no? Inda que é fácil ver os riscos na adolescencia da práctica do sexting, é necesario entendela como unha práctica normal, unha práctica positiva, que por realizarse vía internet é preciso ter en conta algunhas cousas, ¿no? Para evitar os malos usos desa práctica. En primeiro lugar, si decides facer sexting dunha maneira voluntaria, dunha maneira consciente, non porque ninguén te presione, ¿no? É importante que non expoñas nada do teu corpo que te poda identificar, ¿no? Unha tatuaxe, unha verruga ou algo así que está ao aire libre, ou ben no espacio, ¿no? Un cadro da túa casa que todo o mundo sabe que o tes aí, etc., ¿no? O segundo é, párate antes de enviar, párate a pensar e avisa a persoa a que lle envías esa imaxe erótica ou íntima antes de enviarlla, porque pode ser que non a demande, ¿no? Este é outro motivo dos adolescentes. Para averiguar se gusto unha persoa, ¿sí? A veces envío e vou enviando imaxes cada vez máis eróticas para ver se gusto, ¿no? É outro problema, ¿no? De autoestima. Entonces, párate a pensar e averigua se a persoa quere que lla envíes, ¿no? Despois, utiliza unha plataforma segura e fiable que non sexa fácil que te podan identificar que foches ti. As redes sociais habituais, WhatsApp, Facebook, Instagram, e incluso Snapchat, aínda que reconocendo certas ventaxas con Snapchat, non son seguras. Unha idea sería subir a imaxe a unha plataforma, por exemplo, Ingur, que non tes que rexistrarte, e logo coller o enlace e enviarlo a persoa por correo electrónico, porque o correo electrónico está protegido por dereitos, ¿no? Tes dereito de privacidade no correo electrónico. Despois, claro, borra a imaxe. É importante decir que se te chegan imaxes de carácter íntimo que non pediches, non as retuitees, non as compartas, porque estarías, se o faz sin o permiso desa persoa, incurrindo nun delito. E se te pasa, comenta ou comparte o que te está pasando, ¿no? E garda as probas para, no caso de que sea un delito, unha sextorsión, poda denunciarse.